Imos debuxar un romboide do que coñecemos dous lados e un ángulo. Primeiramente debuxaremos unha liña calquera e situamos nela o punto B. Co compás tomamos a medida BC e elevámola sobre esa línea. A continuación trasladaremos o ángulo. Para iso, seguimos o método que xa coñecemos para trasladar ángulos. Agora tomamos co compás a medida do outro lado e elevámolo sobre esa nova recta. Así xa temos 3 puntos, A, B e C, e acabo o exercicio mediante paralelas aos lados que xa temos. Deste xeito, obtemos o trapezoide buscado.